percibides eso desde arriba? Porque eu sei como percibimos nosos de abaixo, pero desde arriba como se ve? Eso, como suele decir, non hai carros que pague. Eso é o mellor de todo. Ao final, todas estas cousas que falamos, dificultades, eso, no momento que te sobes a un escenario e a cousa funciona, eso, olvidaste de todo. Sigue siendo a veces a sitios onde nunca tocache e onde o 99% da xente que te está a ver non te coñece, e como van cambiando as caras, non? Ao longo do concerto, non? E que de repente empezan así como... Como é a expresión? Sí, primeiro normalmente é como máis analítico, unha cuestión así. Despois vanse soltando, normalmente acaban bailando dun xeito bastante peculiar, porque fora se baila dun xeito así. Cando xogades na casa, que pasa? Cando non se sube ao escenario, non sei, a Vigo, por exemplo, están ali en Vigo, Pois, home, a última de Vigo foi moi emocionante, claro. A mí dixeronme o Lino en algún sitio que ti fixeche unha pregunta, creo que foxe ti, que preguntaches cantos dos que estades aí, como era? Sí, que cantos dos que estiveran no concerto, ou cantos estaban neste concerto, estiveran na presentación de Navicularia. Navicularia, o primeiro disco? Sí, 10 anos antes. Sí. Eu creo que casi a metade do auditorio Ou máis, creo que máis, sí. Cando o público aplaude, a onde vai? A onde vai? Onde se sitúa ese aplauso? A onde che chega? Nese instante eu creo que segregas máis endorfinas que no resto da túa vida casi xuntas. É dicir, é un momento increíble. É como un matrimonio nun momento dado, non? Que hai momentos en que estás enamoradísimo e outros momentos que te levas a matar, pero en xeral a relación é moi boa, non? O Barrobueto é un pequeno universo, é lógico, non? Somos fillos, cada quen fillo do seu pai, cada quen con seu carácter. A verdade é que estou moi orgulloso de estar traballando con músicos como os que hai no grupo, con os compañeros que teño no grupo. Da igual no idioma que cantes, o instrumento que toques, a música, cando é sincera e cando te crees o que fas, chega, sempre. Eu probablemente o día que deixe de poñerme nervioso antes de salir a tocar ou que deixe de sentir algo especial no momento de estar no escenario, me buscaría a vida para dedicarme a outra cousa. No momento no que se perda esa chispa, ese divertimento que supón poder ir a un ensayo, a montar un tema, poder ir a un escenario e disfrutar co que fas, pois probablemente o grupo debería, bueno, pues acabar de... A adrenalina sigue funcionando e incluso a veces que te has tocado en condicións así moi difíciles, non? Pode ser tanto producido polo sonido ou por, non sei, moitos factores, non? E aínda así, pois, conseguir emocionarte precisamente pois porque o público está emocionado, non? E se produce esa química, non? Sí, a veces que pretendemos dar explicacións moi complicadas sobre todas estas cousas, que son moito máis fáciles. É así, é un grupo de xente que nos juntamos, que empezamos a tocar xuntos, que conectamos e que a cousa funcionou. Eso é o Barrobueto. A ti non te dixeron que había que traer un instrumento? Arrimar máis, sí. No?
Unha das incógnitas deste programa era se conseguiríamos ver sorrir a Santi Cribeiro. Ten fama de home impertérrito, pero desde que naceu un tal Mauro, din que está un pouco máis sensible. Para este novo papá, este agasallo dos Berrogueto. No meu son, no te